Onte Televinte visitou un dos adestramentos dese de Chantada no San Goñedo onde se prepara a nova tempada. Unha tempada que ten novidades importantes. A máis salientable é, como a todos saben, a estrela de Óscar Méndez como a novo adestrador do primeiro equipo da Vila do Asma. Unha faceta que combinará coa de xogador e que foi un dos motivos polo que tivo que pensarse o de aceptar o cargo, xa que non é sinxelo ser compañero no campo e adestrador no banco. Ao final, aceptou este reto o certo que foi unha decisión buh, moi meditada e ata prácticamente pois a última semana non, non aceptei o cargo despois de analizar detenidamente pois eh, todos os pros e contras que, que había pois bueno decidín pois eh, tirar para adiante e nada e aquí estou unha semana despois si podo decir que estou satisfeito coa decisión tomada Bueno, o plantel conózolo, obviamente, eh, xa tomestes un primer bueno, contacto co, con un amistoso outro día que ganastes, como ves a plantilla? Ah, ben, eu estou co grupo en geral moi contento. e de feito, pois bueno, eh conto con número importante de futbolistas, en concreto pois estamos eh 26 jogadores de plantilla. e de feito, pois se hai algunha baixa, como é o caso de Dani, pois que ten unha lesión de longa duración e prácticamente non non creo que contaremos con el moito pois ao longo desta tempada. E despois estamos recuperando pois a outros rapaces que que fornas. E bueno, y en principio pois pues, estábamos 24 futbolistas para o fin de semana, non? O partido pois pues, en liñas erais non foi malo. A primeira parte gustou-me moito porque é o grupo que saiu pois pues, ao principio eh, si sí, pois eh, puxo pois en práctica pois moitas das cousas que estivemos traballando pois eh, durante o fin pois de semana, non? Sobre todo pois no aspecto defensivo. En cambio pois na, na segunda parte cando saíu pois o outro grupo de futbolistas, bueno, pois de feito saíron dous once, pois bueno, estiveron pois eh, non tan ben nesa faceta, pero si sí, pois eh, no aspecto ofensivo. O sea, xa que bueno, Podo, podemos dicir que en liñas xerais a cousa non estivo mal. Dado que o novo adestrador é un dianteiro nato, é de seguro que apostará por un fútbol ofensivo. Preguntámoslle que equipo vamos a ver esta tempada no San Goñedo. Bueno, vamos a ver, eu vendo pois, as últimas tempadas, sin dúda unha das asignaturas pendentes, eh, que todos, eh, penso que máis ou menos eh, todos a ninguén lle escapa, é que no, no aspecto defensivo, a pesar de contar pois, con bolsogadores, con eh pois estábamos recibindo pois un montón un montón de goles. E, entón pois bueno, a priori pois en principio eh o meu esforzo e traballo a centrar sobre todo nas tarefas eh, defensivas e tratar de corregir todas aquelas cousas que dalguna pois maneira ou outra pois eh, supoñían que encaixásemos goles. Eh, pero bueno, dende logo e sabendo que eu son un dianteiro que me gusta e que me gusta pois pues, obviamente o fútbol pois pues, ofensivo e si trataremos de de mimar pois pues, o balón todo o que poidamos. pero bueno, iso dependerá pois pues, a despois de, de rivais contrarios, situacións de partido e todo unha serie pois pues, de cuestións que que bueno, que xa que a mí de que va pasando pois pues, os días pois pues, iremos iremos vendo, non? Pero bueno, sobre todo pois pues, a priori na pretemporada nos centraremos como decía, no, no traballo defensivo. Pois pues moita sorte. Pois pues, moita gracias. De seguro que se as lesións respetan os xogadores e os resultados acompañan, veremos outra tempada máis a un sangoñedo volcado co seu equipo. Esta tarde enfrontou o Leemos no trofeo das festas de Escairón. O resultado foi de empate a cero impoñendo xo Leemos nos penaltis. <laughs>